Bueno, as accións culturais que precisa Tui obviamente teñen que ir ligadas ao que é o noso legado histórico patrimonial, tanto do punto de vista material como inmaterial e tamén cultural. Nese senso, creo que o que fixo o Goberno nesta legislatura, que foi a aposta por dous eventos culturais como foi o Encontro de Profesionais de Artes Escénicas, o MUMI, e tamén o FIAR, o Festival Internacional de Artes na Rúa. Eu creo que é unha aposta que vai nese senso e, ademais, non podemos olvidar que tamén as apostas culturais deben ter ese componente transfronteirizo dentro do ámbito da Eurocidade. Bueno, tendo en conta que os concellos non temos ningún tipo de competencia en materia de sanidade, as competencias son exclusivas das comunidades autónomas, tanto na dotación de medios materiais como na de medios persoais, o único que podemos facer a administración local neste senso pois é reivindicar diante da Consellería de Sanidade que os nosos centros de saúde estén o mellor dotado posibles. Nese senso, aínda que hai problemas tamén a nivel local con o noso centro de saúde, eu creo que o centro de saúde de Tui está nunha mellor posición que outros centros de saúde da comarca e, polo tanto, reitero o ofrecemento da administración local a ser voceiro e formar ponte de reclamación frente á Consellería para tratar de mellorar pois, a nosa asistencia sanitaria a nivel local. Bueno, eu creo que todos somos plenamente conscientes que, afortunadamente, en Tui, pois o que é a práctica, o deporte, temos un elevado número de deportistas, onde acadamos, ademais, éxitos a nivel internacional, e, polo tanto, eu creo que eso se debe, sobre todo, a que temos esa raíz de fomento e de práctica do deporte, pero tamén non podemos olvidar que a institución local fixo un esforzo importante no seu día, unha para crear infraestructuras e agora, pois, nestes últimos anos, o Goberno municipal para que esas infraestructuras estén o mellor dotadas posibles. Como exemplo poño, pois, a construción do novo centro de piragüismo, onde se invertiron máis de 800.000 euros, a remodelación integral dos dous pabellóns urbanos, tamén as melloras que se fixeron no ámbito das infraestructuras deportivas tamén do noso rural e, polo tanto, non hai mellor forma que fomentar o deporte de que aqueles equipamentos que usan os deportistas locais de Tui pois ten as mellores condicións posibles. En materia de emprego hai unha clave que é a industrialización e, nese senso, este Goberno municipal fixo unha aposta decidida primeiro, para dotar de seguridade xurídica as empresas instaladas no noso concello. De feito, levamos a cabo a reordenación definitiva dos dous sectores industriais do polígono de Ribade de Louro. Estamos no proceso de reordenación xa tamén definitiva do asentamento industrial en Valdráns. En breve comezaremos co de Quillarei. É fundamental dotar de seguridade xurídica as persoas que invisten en Tui, porque industrialización é igual emprego, emprego é igual a riqueza. E tamén, como non, pois en materia de emprego se fixe un esforzo importante como nunca se fixo na historia deste concello, donde tamén, contando coa cofinanciación do Goberno autonómico, se investiron máis de 2 millóns de euros tanto en 3 obradoiros de emprego como en 3 programas integrados de emprego, e creo que ese debe ser o camiño a seguir cara a seguir fomentando o emprego no noso concello, e tendo en conta, ademais, as axudas pois que hai que destinar ao fomento do comercio local e da hostelería. Nese senso, creo que o gran hito desta legislatura e un dos grandes hitos da historia deste concello foi que por primeira vez o concello de Tui foi seleccionado para formar parte do programa piloto da Axenda Urbana 2030, foi un dos poucos concellos de España seleccionados e dentro do ámbito da Axenda, o desenvolvemento da Axenda urbana local, donde se teñen que marcar as líneas en materia de recuperación e protección do medio. Nese senso, fundamental seguir adiante co proceso de gañar espacio público para os peóns en detrimento do tráfico rodado e tamén a recuperación de espacios naturais, que como estamos facendo no ámbito da Veiga do Louro, ca nova saínde co novo paseo da Ponte Sobor do Louro, e outros ámbitos tamén que estamos desenvolvendo, como pode ser a nova senda pois, do río Furnia. En breve comezaremos a do río Caselas. Por lo tanto, recuperación do espacio urbano e protección do medio rural creo que son as claves para ir avanzando nun mellor medio ambiente no concello de Tui.
Os proxectos clave para desenvolver na vindeira legislatura pasa por unha banda rematar os que nestes momentos temos en marcha, outros que vamos a iniciar e algúns para os que xa temos financiación e non demos comenzado, pero é fundamental seguir desenvolvendo o Plan Xeral de Ordenación Municipal e nese senso é clave seguir avanzando na eliminación dos PERIs de San Bartolomé, onde xa se conseguiu superar o proceso de avaliación ambiental e pronto se iniciará co proceso xa de aprobación provisional. Estamos iniciando tamén o proceso de reordenación dos chans urbanizables de Pazos de Reis, fundamental para abrir a Rúa Maristas e tratar de reconfigurar todo o sistema de tráfico rodado no ámbito urbano da nosa cidade e xunto con estas medidas de desenvolvemento do Plan Xeral tamén é fundamental agilizar todos os mecanismos tanto de concesión de licencias a privados como tamén as autorizacións para a apertura de novos locais. Eu creo que foi clave o funcionamento da Oficina de Urbanismo e, repito, é clave seguir avanzando no desenvolvemento do Plan Xeral para tratar de regularizar urbanísticamente esta cidade canto antes. Eu, como alcalde, a miña candidatura do Partido Socialista de Galicia a estas eleccións municipais, vamos a seguir reclamando o apoio mayoritario do conxunto dos veciños e das veciñas de Tui para seguir avanzando no proceso de cambio e de transformación iniciado xa no ano 2015, interrompido despois coa moción de censura, retomado unha vez máis no ano 2019. Somos conscientes que non fomos quen de rematar todos os proxectos ambiciosos que obviamente tiñamos en marcha, por iso pedimos 4 anos máis para seguir sumando, para seguir cambiando, para seguir transformando, porque entendemos que neste momento debemos seguir na liña marcada, porque calquer cambio que supoña unha volta atrás vai a supor unha parálisis que ao final acabaría pagando caro o conxunto da cidadanía, como desgraciadamente xa pasou noutras épocas políticas no Concello de Tui.